Estes textos constitúen a parte final do libro primeiro de Sempre en Galiza. Foron redactados entre Valencia e Barcelona a finais de 1937. Van aló, pois, case 90 anos. A vaca. A vaca é o símbolo da paz. Val máis o que significa unha vaca que o que simboliza un león rampante. Xa o dixo un dos nosos economistas. O albre xenealóxico dunha vaca de leite é máis útil que o albre xenealóxico dun aristócrata. A vaca esqueceuse dos cornos e danos o seu traballo, o seu leite, a súa carne, o seu coiro e a carne e o coiro dos seus fillos. Non nos pode dar máis. O can será o amparo dos ricos, que defende a propiedade do amo e ladra aos pobres que van polos camiños. En troques a vaca é o amparo dos probes libres. Os concursos de vacas leiteiras valen máis que os concursos de belleza. A nosa vaca ten o pesebre en Galiza e os tetos en Madrid. E o que non lle dá de comer a unha vaca non ten dereito a moxila. As señoritas que choran pola morte dun can ridículo non comprenden a dor dunha familia labrega cando lle morre unha vaca. Se non fose polo leite das vacas, a piolleira das cidades morrería desnutrida. A vaca é a ama de cría da humanidade. O día que nós emitamos papel moeda, non estamparemos nel o retrato dos políticos, nin dos sabios, nin dos artistas. Estamparemos soamente a figura dunha vaca, como símbolo da nosa economía humanamente distribuída. O día que Galiza sexa unha comunidade cooperativa, ergueremos un gran movimento cunha vaca en bronce dourado. Tamén hai razas de vacas, e a mellor é a nosa. O día que saibamos o que vale unha vaca, Galiza quedará redimida.